No Día Mundial contra o Cancro, a Asociación Española contra esta enfermidade quiso resaltar a importancia da atención psicolóxica tanto para os pacientes como para as súas familias, xa que dende os hospitais non sempre se conseguen facilitar estes servizos. Bueno, pois non nos necesita toda a población realmente, non? Se estima que alrededor dun 30% destas persoas, incluindo pacientes e familiares, poden necesitar esa atención psicolóxica. Por qué? Pois para evitar ou para prevenir que se desarrollen determinados trastornos psicolóxicos, pois, sobre todo ansiosos ou depresivos, pero tamén para que se sobreleve a enfermidade de todo o proceso, que a veces é moi largo e moi duro, dunha mellor maneira posible, non? Con mellor actitudes e con menos sintomatoloxía emocional negativa. En Galiza, alrededor de 16.000 persoas que padecen esta enfermidade precisarían un tratamento psicolóxico personalizado. Delas, 5.200 persoas son de Pontevedra. Eu creo que a visibilidade, non? Que a xente nos coñeza, que sepa que existe este servicio e que non teña barreiras, non? Para, por si ve que pode necesitar un apoio, que non teña medo a pedilo. E tamén pois que os sanitarios, realmente que o personal sanitario, oncolóxico, sobre todo, que está en contacto directo con esas persoas, pois que poidan avaliar con unha escala rápida o malestar emocional, ese estrés que teñen os pacientes desde aí, para que poidan derivalo a un servicio especializado cando sea preciso, non? Eu creo que se colaboramos entre todos, pois podemos dar mellor atención a eses pacientes e esas familias. A Asociación Española contra o Cancro presentou esta mañá unha exposición fotográfica e un mural no que invitaban a todas as persoas que se achegaban á Praza da Ferraría a pegar as súas mensaxes de apoio e ánimo para os doentes. Bueno, pois estamos bastante contentos. A verdade é que temos bastantes mensaxes pegados no mural, esperamos, ainda nos queda un ratiño que o completemos un pouquiño máis. Tamén lle agradezco a todas as persoas que pararon e que nos dedicaron un ratiño a escribir algo bonito. Visibilidade, apoio e colaboración son os piares centrais para a concienciación e a implicación por parte de todos. Por iso é tan importante que se siga celebrando un día como hoxe.